Ola, estou aquí para cumprir o legado do Tibo, xa que fui nominada polo meu queridísimo irmán Dani Balado. Como vedes, estou ao lado de unha pequena bochanca na carretera. Agora explicarei o porqué, pero primeiro vou a nominar. Os meus nominados son, como non, Noelia Carballo Rodríguez, o meu querido papá Manuel José Balado Reboredo, que xa se enterará, e como non, Antonia Lauda, que se non sabes o que é, tens que buscar para facelo, se non debes unha mariscada. E tedes 48 horas para facelo. Dito isto, vamos alá. Porque quero facer unha pequena denuncia. A ver se o Concello de Ordes se pon as pilas e arregla un tramo de carretera entre Beán e Folgoso, que iso non é unha carretera, iso é un camiño do carro de hai 50 anos. E dito isto, ahora sí, vamos alá.